O Concello de Sanxenxo continúa coa súa aposta de potenciar o turismo na vila durante os 365 días do ano. Froito do seu traballo, chegou o convenio de colaboración coa Xunta cunha aportación de 150.000 euros. Desa cantidade, 30.000 euros irán agora destinados ao CES, co novo convenio para desenvolver iniciativas que atraian a máis visitantes a Sanxenxo. Que Sanxenxo é un destino de 365 días. Polo tanto, ten que ir destinado a maioría deses cartos a potenciar Sanxenxo en temporada baixa. Hai que seguir mantendo os niveles de calidad que temos no verán para seguir sendo líderes, pero é moi importante que empecemos a reforzar, digamos, as temporadas baixas. A primeira campaña do CES irá destinada a atraer visitantes durante o Nadal. Y ahora pues nuestro cometido está puesto en las Navidades. Entendemos que las Navidades es muy buena época y es una época para disfrutar y para poder venir a Sanxenxo y disfrutar de Sanxenxo. Por lo tanto, en la línea de la campaña que está haciendo, por tanto por parte del Concello, como vamos a hacer nosotros ahora de forma privada por parte del sector, vamos en esa línea precisamente, pues eso, para hacer que las Navidades sean una época importante y que la gente venga a disfrutar a Sanxenxo de las Navidades. Para iso, seu principal público obxectivo serán os galegos e o norte de Portugal. Sería a nivel gallego, vamos a focalizar muchísimo a nivel Galicia. También sabemos que el norte de Portugal es una zona importante para nosotros, sobre todo en fin de año, y lo que pasa es que queremos extender algo más del fin de año, es decir, queremos que sean todas las Navidades, que todos los días de las vacaciones de Navidad la gente venga a Sanxenxo y disfrute de Sanxenxo. As previsións para a ponte de decembro son moi boas, con cifras que poderían acadar o 85%, especialmente estando aínda en vigor os bonos turísticos da Xunta, unhas cifras que agardan que se manteñan con estas iniciativas ata mediados de xaneiro.